A verdade é que me alegra que hoxe teña tempo para vir a este Parlamento en lugar de saír correndo para Madrid a recibir ordes de Feijóo como fixo o pasado luns. O certo é que o seu nivel de servilismo é de tal calibre que a vostede parecelle normal abandonar as súas obrigas de presidente para ir a un acto de partido. Señor Rueda, a súa sumisión a Madrid dá auténtica vergoña allea. Mire, dúas cousas. Vostede non entende, porque durante 4 anos non o practicaban, non o poden entender, que non hai ningún problema. Vostedes no bipartito, se faltaba o presidente, había que suspender o Consello, vamos, porque deixalo en mans de calquera outra persoa, imposible. Aquí funcionamos con absoluta normalidade. Iso é o primeiro. Iso é o primeiro, que vostedes non poden entender, non o poden concebir, porque resultaba imposible para vostedes. E segundo, mire, en todo caso, sempre preferirei, e témome no, alégrome de que os galegos, estou seguro que na súa inmensa maioría tamén, ir a Madrid a falar con Feijóo que ir a outros sitios a aplaudir ao Tegui, que é o que fan vostedes, señora Pontón.